Continúa aumentando a curva de positivos de coronavirus. A área sanitaria de Pontevedra e o Salnés rexistrou hoxe 116 novos contaxios, o que leva o total de casos activos aos 2469. Ademais, a covid deixou tres novas vítimas mortais nas últimas horas. Trátase de tres homes de 74, 86 e 92 anos. Un deles estaba ingresado en Montecelo e os outros dous no Hospital do Salnés. Os tres presentaban patoloxías previas. Con eles son xa 112 as persoas que perderon a vida polo coronavirus dende o inicio da pandemia. Ademais, preocupa tamén a presión hospitalaria, xa que esta área conta xa con máis de 150 pacientes ingresados. Mantenemos las 5 unidades de hospitalización en Montecelo y una en el Salnés para los pacientes COVID. En estos momentos tenemos un total de 121 pacientes ingresados en planta, 109 aquí en Montecelo. Recordar que el pico máximo que tuvimos en la primera onda fueron de 111 y 12 pacientes ingresados actualmente en el Hospital Público del Salnés. En las unidades de críticos la presión sigue siendo elevada. Tenemos 35 pacientes ingresados en 4 unidades ya habilitadas para este tipo de pacientes más críticos. Esperamos que a lo largo del día de hoy se produzca algún alta a planta, pero también se producirá algún ingreso con toda probabilidad. Ante esta situación, o Sergas continúa aprazando as intervencións cirúrxicas non urxentes. Esta semana, en cuanto a previsiones quirúrgicas, solo vamos a operar pacientes ingresados que estén pendientes de cirugías no demorables y aquellas urgencias que entren, que vengan y que entren por urgencias. En canto aos datos por concellos, Pontevedra confirmou hoxe 585 casos activos, 25 máis ca onte. Pola súa banda, en Poio rexistrouse un descenso de 6 positivos, o que sitúa o total de contaxios en 409. No Salnés, Vilagarcía contabilizou 174 casos, Cambados 64, Vilanova 55 e O Grove 30.